Sobre o camiño primitivo, 10 anos despois de aquel primeiro seminario celebrado no outono de 1998 e contar coa presenza de destacados ponentes, tanto galegos como asturianos, todos eles entusiastas defensores e estudosos do camiño primitivo. Algúns deles repiten, porque xa participaron no primeiro seminario, e dende aquí queremos agradecer a súa desinteresada colaboración e o esforzado interese por participar nestas xornadas. Benvidos a todos. Como asociación con sede en Toques, concello por onde transcurre o camiño, vivimos con grande interese e preocupación todo relacionado coa situación real do camiño no concello de Toques e na terra de Melide en xeral. Se facemos un balance da situación do mesmo nestes 10 anos transcurridos dende a celebración do primeiro seminario, dito balance non é precisamente positivo. É certo que o fluxo de peregrinos que chegan por esta vía é moi superior ao de fai 10 anos, a pesar da dureza do camiño debido á carencia de infraestructuras, e é certo que se consolida como unha alternativa ao camiño francés excesivamente masificado. Pero tamén é certo que unha das reivindicacións feitas no seu momento, a de conseguir un albergue de peregrins para Toques, ainda que fose modesto, na antigua escola de Vilamor, sigue sen ser unha realidade, e así, dende San Román da Retorta ata Melide, os peregrinos realizan un tramo de máis de 30 kilómetros sin ter onde ser acollidos. É tamén unha realidade a destrucción que se levou a cabo dun dos tramos máis fermosos do camiño no noso concello, cara a Penaferrada, camiño nousado que probablemente fora vestixio dunha calzada romana, vía 19. Tamén se levaron a cabo obras que supuxeron un grave deterioro do camiño e do seu entorno, como foi a construción dun muro de contención de formigón ao longo do percorrido do camiño pola aldea de Vilamor. Estes dos graves atentados no camiño foron consecuencia de sendas obras municipais realizadas pola anterior equipa de goberno, circunstancia que consideramos engade unha maior gravidade ao ser efectuadas dende a propia administración. Ao longo desta xornada de mañá, imos escoitar as interesantes aportacións e investigacións realizadas polos estudosos aquí presentes, pero queremos que tamén estas xornadas sirvan para reivindicar ante as distintas administracións a debida protección e promoción, así como necesaria delimitación desta que é a máis antigua ruta de peregrinación a Compostela. Creemos que é necesario un maior compromiso e sensibilidade en velar pola conservación do camiño. É necesaria a debida protección legal, pero tamén é certo que é de vital importancia nesta labor de conservación a concienciación dos veciños, dos que viven ao carón do camiño, xa que son axentes fundamentais no seu cuidado. No labor de información, pensamos que queda que moito por facer, co fin de conquerir que se sintan identificados co camiño, orgullosos del, de que o aprecien como un legado cultural e histórico e que, ademais, ten un gran potencial turístico e económico, xunto co resto do noso rico patrimonio. Ojalá que a celebración deste seminario tamén contribúa a ilo. E, sin máis, cedo a palabra a Miguel Ángel Luján, alcalde do Concello de Toques, que procederá á inauguración oficial do seminario. Benvidos a Toques, con licencia, posiblemente o concello máis famoso da provincia da Coruña e alrededores. Efectivamente, hai un poquinho máis de 10 anos celebraronse nesta mesma sala as primeiras xornadas, o primeiro seminario do camiño primitivo. Eu lembro que daquela, ao final, había unha serie de conclusións relacionadas co camiño, que parte delas xa foron manifestadas aquí por Marta, a presidenta da Asociación Atoca, e posiblemente ainda esas conclusións sexan vixentes hoxe. Eu non me quería extender moito porque estou seguro de que no traballo que se vai a desarrollar nestes 2 días reincidirase nesas conclusións sobre o aspecto do camiño primitivo ao seu paso polo concello de Toques. Evidentemente,
é unha débeda pendente non solamente da administración local, senón de outras administracións, a recuperación, o cuidado e a posta en valor dese camiño. A nivel particular, máis que nada, a mí o que me gustaría era que daqui salise tamén unha conclusión final, sobre todo de que transmitirle á poboación, non solamente de Toques, senón do entorno, o cariño e a importancia dese camiño. Mais que accións materiais que habrá que levar a cabo, esa sensibilidade de que o camiño primitivo ao seu paso, principalmente polo Concello de Toques, é un legajo importante, primordial, que debemos manter a conservar. Agardo que deste traballo, destas jornadas, saian unhas conclusións que posiblemente moitas delas sean repetitivas ou sean as mesmas que hai 10 anos se plasmaron, pero que este sea un punto de comenzo para un novo traballo ilusionante cara a dar a conocer, se cabe, máis o noso camiño, o camiño primitivo, especialmente o seu paso por este Concello de Toques. Agradecer e felicitar a Asociación Cultural Deportiva Toca esta iniciativa, das poucas que se fixeron a nivel local, ou, se cais, as únicas que se fixeron a nivel local en relación co camiño primitivo, e tamén instar xa un pouco a Administración Autonómica a que sepa que por Toques pasa un camiño primitivo que quizáis, seguramente, foi o primeiro camiño de peregrinaje. Un saludo para os meus compañeiros de corporación, saludo á alcaldesa de Melide, a todos os ponentes, a todos os asistentes, que disfrutedes da estancia en Toques, que traballedes a gusto e ben, e aquí estamos para o que faga falta. Moitas gracias. Queda inaugurado este segundo seminario de Camiño Primitivo.